Sabías que Rueda anunciou hai case 3 anos que se ia ampliar a idade dos cribados de cancro de mama ás mulleres entre 45 e 50 anos? Este é un exemplo de como goberna o Partido Popular, con titulares, con promesas que logo nunca se cumpren. Pídolle ao señor Rueda que cumpra coa súa palabra, porque as mulleres necesitamos menos propaganda e máis cribados que salvan vidas. E tamén lle solicito que non utilice a saúde das galegas para a política cutre que lle manda o Partido Popular de Madrid. As galegas non poden estar ao servizo das súas liortas partidistas. Señor Rueda, coa saúde das galegas non se xoga. Porque vemos como, despois dos escándalos que se produciron cos cribados de cancro en Andalucía, agora a Xunta de Galiza négase a remitir esa información. E a pregunta é por qué? Que teñen que ocultar? Realmente, con esta actitude, é o propio goberno galego quen está sementando dúbidas sobre os seus datos. Polo tanto, o que lle reclamamos a Rueda é que envíe de inmediato esta documentación ao Parlamento porque, insisto, coa saúde das galegas non se xoga.